Saúdos, como están? A Corporación Compostela aprobou hoxe nun pleno extraordinario as ordenanzas fiscais para 2014. A principal novidade é a rebaixa do tipo municipal do IBI, que suporá un aforro duns 20 euros en cada recibo. As demais taxas e prezos públicos mantéñense conxelados. As ordenanzas saíron adiante cos votos a favor do PP e ca oposición de PSOE e BNG, que aseguran estar a favor da rebaixa do IBI, pero que votan en falta outras bonificacións nas ordenanzas. Baixada do IBI e conxelación das demais taxas e impostos municipais son as principais novidades das ordenanzas fiscais pro ano que ven, que recibiron luz verde inicial cos únicos votos a favor do PP. Foi nun pleno extraordinario e urxente celebrado esta mañá e que precisamente por esas características espertou as críticas de BNG e PSOE. Uns e outros lembraron que as ordenanzas fiscais se aproban todos os anos e non é necesario facelo contra reloxo. E lamentaron que o goberno non lle dea tempo á oposición para formular as súas propostas. Fago os deberes en tempo e forma, e non nos faga estar en plenos extraordinarios urxentes como este, cando é unha cuestión absolutamente normal no funcionamento de calquera administración local. E non nos faga ter que pasar polo esperpento que pasamos aí 15 minutos na Comisión de Facenda, 15 minutos antes da realización deste pleno. Tampouco justificaría un traballo extraordinario polo feito de presentálas tarde, e segundo porque, efectivamente, o tema da comisión, tiñamos dous posibilidades, ou unha comisión que non tiñamos tempo de analizar a documentación, ou unha comisión que non tivera, a verdade, sentido presentar ningún tipo de alegacións porque era 15 minutos antes do pleno. Argumentos que para o PP só teñen un obxectivo, que non se fale de que por primeira vez en 7 anos vai baixar o IBI. Tras subidas continuas de tributos, nosotros gestionamos ya 3 años seguidos de congelación, con una iniciativa sin precedentes, habiendo disminuido este año el IBI del 0,60 al 0,57%, en contraposición a lo que ustedes hacían. Es decir, año 2008, aumento de un 2,3% de las tasas en general. 2009, aumento de un 4,9% de las tasas en general e impuesto de circulación. Años 2010 y 2011, ya en momento de plena crisis. El efecto catastrazo, es decir, la ponencia que ustedes aprobaron. A concelleira de Facenda lembrou que a baixada media será de 20 euros por recibo e beneficiará a 9 de cada 10 contribuintes. A medida suporá que as arcas municipais deixen de ingresar 1,7 millóns de euros, algo que, segundo Cecilia Sierra, o goberno se pode permitir grazas á boa xestión económica do PP. Aínda que non comparten esta explicación, BNG e PSOE aplaudiron esta rebaixa do IBI e lembraron que eles mesmos a propuxeran xa o ano pasado. Iso sí, nacionalistas e socialistas lamentan que o goberno local non poña en marcha ningunha das bonificacións no imposto que ven reclamando a oposición. Creemos que esa medida queda coxa se non vai acompañado de outro tipo de cambios. En concreto, nós o que propomos son novos tipos de bonificacións. Propostas, algunha delas que vostede di que son imposibles, como por exemplo o tema de gravar máis a vivenda baleira. Mire que imposible é, señora Sierra, que a semana pasada acaban de aprobar isto, por exemplo, no Concello de Oviedo. E sabe o máis curioso? Que non votou en contra o Partido Popular. Mire que imposible. Nos saludamos, aínda que entendemos que chega tarde. Nos non entendemos por que o ano pasado non se pudo acometer xa esta baixada que houvese permitido diminuir a presión fiscal ou o esforzo fiscal, máis ben, o esforzo fiscal do 46,15% ou 43,77% e que a maioria dos composteláns tivera agradecido. O certo é que vostedes incrementaron en casi 8 millóns de euros a os ingresos fiscais polo IBI con respecto a 2011. Malia estas explicacións, o alcalde lamentou que PSOE e BNG non se sumaran ao PP e votaran a favor da rebaixa do IBI. Ángel Currás cree que a oposición sacou a careta. Esta é a única conclusión. O PSOE e o Bloque no Concello de Santiago votan en contra da baixada do IBI. Efectivamente, non é nada novo. É a política que sigue o PSOE e o Bloque en Vigo, é a política que sigue o PSOE e o Bloque en Pontevedra, seguindo co incremento dos impostos permanentemente, e nosotros, desde logo, non vamos a facer eso. Evidentemente que non. As ordenanzas fiscais serán publicadas agora no Boletín Oficial da Provincia e recibirán luz verde definitiva unha vez se resolvan as alegacións que se presenten. Doutra banda, no pleno extraordinario celebrado esta mañá, foi aprobada por unanimidade unha declaración institucional con motivo do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, que se celebrará o 25 de novembro.
Pois a mañá comezaba no Pazo de Raxoi ca celebración deste pleno e remataba ca sinatura dun convenio entre o alcalde e a directora de Turismo de Galicia para executar obras de mellora no Camiño Francés. Os traballos van ser financiados polo Xacobeo con orzamento de 50.000 euros e deben estar listos para a celebración do 800 aniversario da peregrinación de San Francisco de Asís a Compostela. A Xunta de Goberno aprobou unha semana pasada, pero non foi ata hoxe cando as axendas permitiron que se fixera oficial. A directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, visitou o Pazo de Raxoi para asinar co Concello o convenio polo que o Xacobeo achega 50.000 euros para financiar traballos de mellora no Camiño de Santiago. A partida permitirá reparar a estrada entre la Bacolla e San Marcos e a pista entre a autovía A54 e o Camiño Francés. Ademais, está previsto mellorar a sinalización na entrada da cidade na Praza da Concordia e a arranxar a pasarela de madeira pola que transitan os peregrinos pola Nacional 547. O obxectivo non é outro que velar polo bo estado da ruta e pola seguridade dos peregrinos. Para poder seguir manteniendo el Camino de Santiago y sobre todo aquí en la meta de la peregrinación, para que ese turista que nos visita y ese peregrino que alcanza pues la meta disfrute de la belleza monumental de Santiago de Compostela, así como la buena definición tanto del camino, de su mantenimiento, de su conservación y sobre todo, bueno, pues fruto de este convenio de colaboración, esperemos que se mantenga de la mejor manera posible el trazado del camino. Tanto Nava Castro como Ángel Currás alientaron os bons resultados que segue a cada lo Camiño de Santiago, con máis de 210.000 peregrinos lo que levamos de ano, un 12% máis que no mesmo período de 2012. O alcalde agradeceu a colaboración de Turismo de Galicia na promoción de Santiago, facendo fincapé na celebración do 8º centenario da chegada de San Francisco de Asís a Compostela. Agradecer estas actuaciones que se suman a outras muchas que están iniciándose dentro de los actos de conmemoración del 800 aniversario de la peregrinación de San Francisco en el 2014 y del cual tanto el Ayuntamiento como la Xunta de Galicia a través, como decía, de la Secretaría de Turismo, vamos siempre con una coordinación absoluta en la programación y en la definición de todas las actuaciones y de todas las acciones de promoción de Compostela. O alcalde cree que as actuacións na ruta xacobea deben continuar, sobre todo na entrada do Camiño Francés á cidade. Segundo Ángel Currás, o Concello quere acometer algunha actuación no cruce da Avenida de Lugo cos Concheiros, porque dixo rompe ca entrada do Camiño, máis agora que se están realizando as obras da Rúa de San Pedro. Tras a sinatura deste convenio, o alcalde foi preguntado pola súa intención de eliminar a praza de responsable de comunicación do Auditorio de Galicia, tal e como anunciara no pleno ordinario do pasado xoves. Ángel Currás asegura que ten en mente esta posibilidade, pero que primeiro ten que falar con algunhas persoas, entre elas co propio xerente do Auditorio, Xosé Víctor Carou. Que esa plaza que se convocou transformando outra plaza do auditorio, que, se non recordo mal, era de Ujier, pois que non era necesario, toda vez que o Departamento de Comunicación de Concello, como noutras sociedades, como Incolsa, como en Emuvisa, pois asume perfectamente o aspecto da comunicación. Bueno, é un aspecto que estamos valorando neste momento e que, unha vez coñecida tamén a opinión do xerente do auditorio, e doutras, lóxicamente, doutras persoas, pois veremos a oportunidade ou non delo. E hoxe tamén temos novidades en torno á investigación xudicial do sinistro ferroviario de Angrois. É que a Audiencia Provincial da Coruña decidiu deixarse en efecto as imputacións de 5 responsables de seguridade de Adif que recurriran o auto ditado anteriormente polo xuiz Luis Aláez. O tribunal entende que non se pode atribuir a condición de imputado únicamente por ter funcións relacionadas ca seguridade dentro da empresa responsable da infraestrutura ferroviaria. Ainda así, a Audiencia Provincial considera necesaria a indagación sobre a existencia de medidas de seguridade na liña. Se ben recolle que a sinalización e regulación do tramo no que ocorreu o accidente era correcto. Na resolución tamén se lembra que o maquinista do Albia accidentado 24 de xullo, Francisco José Garzón, contaba ca formación e experiencia adecuadas para frear o tren antes do seu descarrilamento. A Audiencia Provincial ten pendente de resolución o recurso presentado contra a imputación dos 3 presidentes do xestor ferroviario e dos vogais do Consello de Administración de Adif.
A sede da Fundación Nova Caixa Galicia na Rúa do Vilar acollerá a partir do mércores unha exposición con 80 acuarelas de Segundo Hevia. É só unha das moitas actividades programadas para lle render homenaxe ao artista, actividades nas que colaboran o Concello, a Cámara de Comercio, o Real Aeroclub e a Sociedade Económica de Amigos del País. A súa obra axudou a poñer en valor o Camiño de Santiago e a cidade ten que recoñecerllo. Dai a homenaxe a Segundo Hevia que organizan a Fundación Nova Caixa Galicia, o Auditorio, o Real Aeroclub, a Cámara de Comercio e a Real Sociedade Económica de Amigos del País. Unha das actividades máis importantes será unha exposición que reúne 80 acuarelas do artista, que se poderá ver a partir do mércores na sede da Fundación Nova Caixa Galicia na Rúa do Vilar. Conformada por 80 acuarelas cedidas na súa totalidade por Nova Galicia Banco, conforman parte da súa colección que, desde o meu entender, está en boas mans, e, ademais, entendo que nós cumplimos con este proxecto un doble objetivo, facer este proxecto de calado, dar difusión tamén aos fondos de Nova Galicia Banco. Das acuarelas que forman parte da mostra, medio cento son dun estudo monográfico sobre o Camiño Francés que, segundo Hevia, xa expuxera na Casa da Parra en 1988 e as outras 30 pertencen a un segundo estudo sobre o Camiño Portugués. Son un homenaxe do artista a Compostela. Santiago é a única ciudad onde cada día nace un novo rincón, porque a veces a mí mismo me sorprende el hecho de que ese rincón yo lo haya pintado dos o tres veces, pero nunca lo pinté igual, porque nunca estuvo de la misma manera, siempre estuvo de una manera diferente. Siempre dijo que Santiago era Santiago, que era piedra, que era color, que era trabajo, que era arte. A homenaxe a Segundo Hevia inclúe ademais un ciclo de conferencias. A primeira delas, o mércores, correrá a cargo do profesor José Carrotero. Será ás 8 da tarde, tamén na sede da Fundación Nova Caixa Galicia na Rúa do Vilar. E o que tamén vai recibir unha merecida homenaxe é Agustín Magán, o que fora fundador do grupo de teatro afeccionado Ditea. Dende mañá e ata o sábado haberá diversas actividades na sala que leva o nome do dramaturgo no Centro Sociocultural de Santa Marta. Un mes despois de inaugurar o auditorio do Centro Sociocultural de Santa Marta, que leva o seu nome, a Concellería de Participación Cidadá vai celebrar a Semana de Agustín Magán. O obxectivo é promocionar a sala e dar a coñecer ao fundador de Ditea, a compañía de teatro amador máis antiga de Galicia. Esta semana é a Semana de Agustín Magán. Esta semana imos presentar unha serie de actividades que teñen como obxectivo fundamental dar a coñecer a un compostelán ilustre como é Agustín Magán, dos que, bueno, de que xa vos falará un poquinho máis ahora Alberto, pero sobre todo, eso, dar a coñecer a xente e sobre todo tamén inaugurar oficialmente o que é a sala. O Centro Sociocultural, como sabedes, inaugurouse prácticamente fai 10 meses, pero bueno, o que é o teatro leva funcionando a pleno rendimiento fai máis ou menos un mes. O mércores celebrarase unha homenaxe a Agustín Magana que acudirán dous fillos do dramaturgo. Ademais, inaugurarase a exposición O Mundo de Ditea con fotos da carreira desta compañía. Tamén está previsto para o sábado unha mesa redonda sobre os 50 anos da compañía de teatro Afeccionado. Xa para os máis pequenos celebraranse un sobradoiro sobre Magán. Por último, porase en escena a cargo de Ditea, acto imprevisto de Miguel Gallego. A Concellería de Xuventude vai poñer en marcha un coro, un grupo musical e un grupo de teatro. Será o abeiro do programa Compostela Actúa, dirixido a mozos de entre 16 e 30 anos. Os que desexen participar deben presentarse aos castings que se van celebrar a finais de mes. Seguindo ca política de ofrecerles alternativas de ocio activo, os máis novos a Concellería de Xuventude pon en marcha Compostela Actúa, un programa dirixido a rapaces de entre 16 e 30 anos que estean interesados na música e no teatro. Haberá tres actividades diferentes, o Glee Club, o grupo de teatro Cuarta Parede e Instrumentals. Dirixidas a rapaces, a mozos e mozas de entre 16 e 30 anos. O que queremos facer é levar, bueno, organizaremos tres actividades, tres grupos de actividade, cada unha delas formada por mozos e mozas, como máximo de 12 participantes que ensaiarán durante dous días a semana. Os tres grupos de actividade serán un coro, un taller de introducción ao teatro e un taller para aprender a tocar nun grupo de música.
Cada grupo terá un máximo de 12 componentes. A selección farase a través dos castings que terán lugar no Centro Sociocultural Don Sanche o 25 de novembro de 5 a 7 da tarde e o 30 de novembro de 5 a 8 e media. Unha vez conformados os grupos, ensaiarán dúas veces por semana dende primeiros de ano e o remate do curso ofrecerán distintas actuacións e concertos. A intención de Xuventude é que este programa continúe o ano que ven. O vídeo promocional da iniciativa foi realizado por alumnos de Comunicación Audiovisual da USC. En a Igrexa da Universidade podemos ver dende hoxe as obras finalistas do certame Xuventude Crea na modalidade de artes plásticas. O director xeral de Xuventude e Voluntariado, Vídeo Rodeiro, foi o encargado de inaugurar a mostra e tamén de dar a coñecer o nome dos gañadores. O primeiro premio, dotado con 3.000 euros, foi para Verónica Reboredo. Ata o próximo día 14, a Igrexa da Universidade acollerá unha exposición cos traballos finalistas da modalidade de artes plásticas do certame Xuventude Crea. O concurso, organizado pola Consellería de Traballo e Benestar, presentáronse un total de 300 mozos con 238 obras. De entre todas elas, esta que ven foi a merecedora do primeiro premio. A súa autora é Verónica Reboredo, unha moza de Cambre, que recoñecía a súa sorpresa tras haberse gañadora. Sorprendida, pero moi contenta e aínda penso que estou asimilando. Moi agradecida. A obra, bueno, é como unha contraposición realmente entre os iconos pasados, podemos tomárnoslo así, e os iconos presentes. Podes ver que todos os produtos prácticamente que escollín pois son basicamente produtos actuais que distinguimos perfectamente como son marcas de bebidas que coñecemos, de marcas, de roupa. Entón, é unha contraposición entre a persoa, o valor dunha persoa e o valor de realmente o material, non? O primeiro premio do Xuventude Crea está dotado con 3.000 euros, o segundo con 1.500 e o terceiro con 1.000 euros. Ademais, entregáronse dúas mencións especiais. O director xeral de Xuventude fala de éxito de convocatoria. Ano a ano se está consolidando este programa como un dos maiores programas de creatividade xuvenil de Galicia, en donde a participación, non só a participación, sino tamén pois, o número de proxectos e, sobre todo, pois, a mellora constante de cada un destas das obras que se están presentando. O certame está dirixido a mozos de entre 16 e 30 anos que presentaron as súas obras en 11 especialidades diferentes: música, teatro, deseño de xoias, moda, artes plásticas, videocreación, banda deseñada, cartéis, graffiti, poesía e relato breve. E achegamos días de seguido algunhas suxestións para o seu tempo libre na nosa axenda cultural. Man de Meteo Galicia, coñecemos agora as previsións do tempo para os vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos ceos cubertos con posibles chuvias febles máis frecuentes no oeste nas zonas altas do interior. As temperaturas manteránse sen cambios ou subirán lixeiramente e o vento será moderado do oeste. No mércores, Galicia quedará nunha situación intermedia entre as altas presións e as borrascas. Así os ceos estarán anubrados con chuvias intermitentes na metade oeste. As temperaturas máximas rexistrarán lixeiros ascensos e o vento será moderado do sudoeste. Para os xoves agardanse ceos anubrados con chuvias que comezarán polo noroeste e se estenderán despois a toda a comunidade.
as temperaturas mínimas baixarán, pero as máximas manteránse sen cambios. Os ventos serán moderados do suroeste. Mañá en Santiago teremos ceos cubertos con chuvias durante toda a xornada. O vento será frouxo do suroeste e as temperaturas manteránse sen cambios. A máxima será de 16 graus e a mínima quedará en 13. No mércores os ceos estarán anubrados con chuvias pola mañá. O vento soprará do sudoeste moderado e as temperaturas non cambiarán. Para o xoves agárdanse ceos anubrados con chuvia a partir da noite. As temperaturas mínimas manteránse sen cambios e as máximas baixarán lixeiramente. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois que a información do tempo rematan as novas, non se movan, que en un minuto volvemos co Preguntoiro.